Na Coruña, cidade picasiana, acaba de ampliarse o espazo de uso cultural dedicado á figura de Pablo Picasso, un lugar que se abre á cidadanía tras as obras de rehabilitación do primeiro andar da Casa Museo. Este é o novo aspecto do primeiro andar da Casa Museo Picasso, un espazo que conserva a súa estructura orixinal, pero pensada para darlle novos usos. O que queremos é que os creadores, os artistas, os visitantes que veñan a esta casa a facer obradoiros, residencias formativas, todo tipo de actividades. Mantense igual a vivenda situada no segundo andar que recrea da familia Ruiz Picasso. Viviu aquí entre 1891 e 1895, sendo Pablo un neno. Este é un roupeiro, é orixinal da casa, é madeira de castiñeira. É unha anécdota que o pequeno Pablo, como está todo o día a pintar, pois aquí no chan comeza a pintar a Torre de Hércules ou axúdase coas liñas deste roupeiro. Integradas na casa, copias das obras da época coruñesa de Picasso. Tamén hai orixinais da colección de gravados Soño e mentira de Franco, realizados en 1937, actualmente en préstamo temporal en Milán. É unha crítica tanto ao dictador Franco como aos horrores da guerra, os horrores que provoca no pobo unha guerra civil. As novas instalacións nas que o Concello da Coruña investiu preto de 130.000 euros estreanse este venres con obradoiros artísticos inspirados na relación entre Picasso e o seu amigo e escultor Calder.